que pasa? Non vos interesa coñecer os prazos, os orzamentos? Cantas horas nos vai levar chegar ata Madrid? Veña, arreando. Home, pois, onde ides? É un tema ben interesante. Vide por aquí. Joder, nin que fose a reforma do estatuto, machiño. Onde ides? A chulasquería de Saddam que paga Benito. Este Hitler é criminal. É criminal. Será un cabronazo. Agora ten unha chispa o tipo. Aí ven alguén. Parece vai ser o de patrimonio. Hola, moi bons días, que tal? Miren, son a representante de Patrimonio e veño porque nos informaron que toparon aquí na obra uns restos arqueolóxicos moi importantes. Aquí les dou. Sí? Ai, non, aquí non se atopou nada. Aquí non atopamos nada, nin a primeira pedra topamos aquí, que esta é unha obra na que todo se fai polo legal. Non se li, vamos, por favor. Faltaría máis, señora. Daquela non atoparon nada, entón? Xa lle digo que nada. Xefe, atopamos outra pedra nesta das vellas. Que fago? Tiro con ela ao río, como fixemos cas outras? Pero isto que é? Isto é un resto arqueolóxico moi importante. Vai tindolero. Rita, pídolle desculpas por intentar sobornar. Pero non intentou. Tempo, señorita, tempo. Os tres principais partidos non chegaron a un acordo sobre o carácter de nación de Galiza ou Galicia. Por certo, non se decatan de que somos o único país do mundo que ten dous nomes oficiais? O presidente propoñía o termo nación de Breogán. O noso goberno fixo unha enquisa moi seria sobre o que as galegas e os galegos quererían incluir no preámbulo do estatuto. Ai, que fandango! Quen contaba con isto? Ai, miña casiña, meu lar. Solar de Breogán. Onde se queiman os pinos e se escoitan alalás. Galicia ou Galiza. Non somos nada. O do ceo é sempre gris. Depende. Por min que chova. Pois non cho sei a verdade. Sí, non cho sei. Era aquilo Trotsky. Home, sí. Sí. Onde ninguén é forasteiro. Ai, non, carallo, que será na Coruña. Para min, o primeiro, o máis sagrado. Todos en pelotas. Mira, Maruxiña, mira como eu veño. Yo lo que os digo es que si toda esta riqueza natural que tenéis vosotros la llegan a tener los catalanes, hacían de esto una maravilla. Eso es lo que teníais que poner en el estatuto de los cojones, gallegos, coño. Que no os enteráis ni donde tenéis los pies. ¿Verdad, Cari? Cari. Ante a imposibilidade de poñernos de acordo, o goberno vai seguir investigando e buscando un termo que resulte atractivo a todos os cidadáns de Galiza ou Galicia. Sí, un momentiño, por favor. Merda de propinas. Adiante. Boas. Moi boas, pase. Sente vostede. Moi ben, que podo facer por vostede? É ben sinxelo. Eu quería plantarlle unha denuncia á xustiza. E dígame, ten algún problema cunha multa, unha herdanza mal pagada, ou mellor, algún problema con facenda? Non, maricoladas, non. O meu preito vai contra a xustiza en xeral. Non me deixa traballar. Pero entón a que carallo se dedica vostede? Xa sei, tráfico de armas, ou mellor. Non, drogas, non. Prostitución. Ándalle aí, pero non. Son concelleiro de urbanismo. Ui, político, encantado. Moi ben, pero non sei eu a que ven o caso. Se é político que quere ir contra a xustiza. Mira, antes un veciño quería facer unha pista, pagábamos unha mariscada, e xa estaba pista feita. Xa, e agora non o deixan traballar así. Claro, agora a mariscada chamanlle suborno, pero por favor, por favor. Antes, se outro veciño quería pinchar uns carballos para facer un galpón, levábamos un puticlub e fuera. Mire, eu xa sei cal é o problema, pero é que aquí eu agora non podo facer nada. Pero non me diga iso, que por Dios. Non podo facer nada, home, non podemos volver aos tempos de antes. Que coño, eu son un home de principio. Xa sabía que ia sair por aí e veño preparado, Así, non me diga. Contra os seus principios teño uns moito mellores. Sorpresa. Que me di agora? Non digo nada. Carmiña, como Ministerio de Justicia. Dijo, chica, esta situación non aguanto máis. A mí sácame das miñas casillas,
Bueno, se non te levas co presidente da comunidade, o mellor é dialogar. Dialogando se entiende la gente. Dialogar con quen se non hai quen fale con el. Vos logo non me di que non podo telo porco no trasteiro, toda a vida jardando porco no trasteiro, e agora dime que non pode estar, que mal lle fai o porco el no trasteiro, caralho. Mira, se se mete co porco, acaba gobernando a túa vida. Ainda non sabe o peor, o do churrasco. Toda a vida facendo churrasco na ventana do baño, e agora que non podo, que sei que lle fumo a roupa aos veciños. Te viches cousas máis. Mira, vouche decir unha cousa, é que non che pareza mal, miña hermanciña. A que me vai parecer vindo de ti, non me parece nada mal, ala, di. Eu son ti e convocaba unha reunión dos propietarios da comunidade. Ai, que é que veches, Vivoriña. Oiche, ti cando te posa a pensar en plan político es tremenda, A ver, reunimos aquí hoxe porque hai que tratar un tema moi importante, que é votar fora o presidente da comunidade. Por tirano, por maleducado e por desgraciado. Estamos de acordo? Ai, que credibilidade tes. Ti valías para pedir as firmas da concentración parcelaria. Non había unha protesta, iba todo pa diante. É que eu cando quero teño un peco, filla. A ver, veña, volvendo ao tema do presidente da comunidade. Hai no que votar fora, Porque é un repugnante. É o tipo máis miserable do mundo mundial. Non hai outro máis repugnante que ele. Aí está, caracho. Falando ben. Hola, estabades aquí? Sí, estábamos aquí. Que pasa, que tamén é delito, ou que? No, é que se me ocurreu que como sobraron cartos da cota anual, podíamos facer, non sei, algo bo, non sei, apadillar un par de rapaces do Perú. Pero vos non vedes que non hai maneira de que aprenda este desgraciado? Entón, que, parece vos ben? Pero que apadriñar rapaces? Non haberá rapaces bastantes en toda Galicia entera para ir a buscar os chinitos a outro mundo? Non son chinitos, son do Perú. Nin chinitos, nin japoneses, nin Constantinopla, nin Bueno, víbora. Que? Non te ensañes tampouco, eu creo que a primeira xa la vou. Mira quen se ensañou. Non era tan difícil, miña filla. Empezamos a conversación con moito tino. E todas calmadas, só le pedíamos convivencia. Eso, e non te babas, Breogán! Pase Breogán! Se me descapulló el peta. Ai, que caramba. É que vai vostedes por aquí? Toma retomen, caliente. Vámonos. Diga eso, por Dios. Non podo... ¡Por Dios! Uah, costolla! Que? Ten cara de boa persoa. Amigas e amigos, parecía que hoxe todo ia ben, pero non. Estaba moi equivocado. Errare humanum est. Vexe. Mira, Borcona, sabes que te dixo? Que xa que teña aquí a desbrozadora e teño este pequeniño tempo muerto, vou facer a depilación brasileira. Pero que depilación brasileira, ni que depilación... Ti toleaches. E vos que vas facer? Botar desodorante? Ou lavar a pasear todos os días? Ti non é esa que eras, Mira, ti por hoy non lugar miña nai para mandar en min. Fajo que me dé a gana. Ai, fai, o que che dé a gana, eu non mando en ti. Alá ti coa tua conciencia. Por mira para min. Arre, se cadra si que o necesitabas.